Os cursos de envellecemento activo e musicoterapia son xa un clásico da programación do Centro Sociocomunitario da Pobra que busca previr o deterioro cognitivo e garantir unha maior calidade de vida da poboación a medida que vai cumprindo anos. O que se trata basicamente de mellorar a calidade de vida das persoas maiores, mellorar a calidade de vida. Para que? En primer lugar, pois para que as persoas maiores continúen vivindo no que é o seu entorno, o seu barrio, na súa casa, o maior tempo posible. Eso é fundamental. En segundo lugar, pois para que poidan ser independentes para realizar o que se lle chama as actividades básicas da vida diaria, pois o que é alimentación, vestido, aseo, que o poidan realizar dunha maneira independente. E con eso, pois, conseguimos que aumenta a súa autonomía, o seu benestar persoal e, en definitiva, a súa calidade de vida. E con eso que se consigue tamén? Pois tamén que se consigue evitar situacións de illamento na sociedade que se está dando moito e vai a ir en aumento. As actividades desenvolveránse en 2 semestres co parón de verán por medio. As inscricións xa están abertas e, como en anteriores edicións, o éxito de participación está garantido polo que xa se ampliaron os grupos. Un programa moi enriquecedor e un programa moi dinámico donde consta de 2 actividades fundamentais. Un é o programa Actividades Envellecemento Activo que é impartido pola Cruz Vermella e donde as actividades son variadísimas, dende teatro ata baile, ata efemérides concretas como pode ser o Día das Letras, os Maios, o Samaín e despois unha actividade concreta vinculada máis á música que é musicoterapia que é impartida por Ignacio Crespo. Decir que ano tras ano pois vamos aumentando os grupos, xa son 3 grupos os de musicoterapia. O programa conta co financiamento da Deputación da Coruña que achega unha axuda de 7.000 euros para a súa posta en marcha.